O Puebla funde por completo o Taragoña na última posición do Grupo 5 na primeira Futgal. O Unión venceu a domicilio o Ribadomia e o Valiño firmou as táboas ante o Caldas. No Grupo 2, a Esteirana sacou un punto na visita do Muxía. O Puebla continúa intratable na súa defensa do liderado no Grupo 5 da primeira Futgal. Desta vez, os castigados foron os seus veciños, o Taragoña, que suman unha nova derrota para afastarse un pouco máis do soño da permanencia. Non por ser un encontro entre o primeiro e o último, foi un festival de goles. O marcador mantívose impasible ata o minuto 50, cando o Cendón adiantou aos visitantes. O 0-1 deixa o Taragoña como pechacancelas do grupo a 4 puntos do Soutomaior e a 7 da salvación, un obxectivo que se torna máis complicado a cada semana que pasa. Pola contra, o Puebla segue ocupando a primeira posición avantaxando xa 12 puntos aos segundos, o Unión. Os de Asados sumaron este domingo un novo triunfo que os mantén na loita pola fase de ascenso. Foi no campo do Ribadomia nun encontro duro de roer para os visitantes que non conseguiron anotar o 0-1 definitivo ata o minuto 82 cun tanto de Torrado. Con 48 puntos manteñen a segunda posición para acceder ao playoff de promoción. Na media táboa segue o Valiño, que o domingo sumou un empate a ceros no duelo ante o Caldas. O empate mantenos como décimos clasificados nunha compacta metade de clasificación e cunha marxe de 5 puntos sobre os postos de relegación á Segunda Galicia. Pasando ao grupo 2, a Esteirana volveu sumar de un grazas ao empate ante o Muxía. O Xosé Luís Vara recibía os sextos clasificados nun encontro que prometía intensidade. Non foi para menos, conseguindo os de Esteiro adiantarse no 74. Cando todo parecía visto para a sentenza e co tempo de engadido xa cumprido, o Muxía topou empate no 95. Este punto servía a Esteirana para manter a 12ª posición.